Moi boas a todos e a todas. Hoxe, no capítulo do Eu son Camariñas, un mariñeiro moi coñecido da nosa vida. Estudou Marina Civil na UDC na especialidade de Puente e despois embarcou na Marina Mercante para percorrer o mundo. A día de hoxe exerce como patrón na súa propia embarcación no porto de Camariñas. Falará con nós sobre o futuro da pesca e o seu presente. Hoxe con todos nós, Ito. Bueno, estamos aquí no Porto de Camariñas, no lugar de traballo. En primeiro lugar, moitísimas gracias por estar con nós e darnos esta entrevista. O primeiro que te quería preguntar é, bueno, ti estudiastes para ser mariñeiro, estudiastes na UDC, Puentes. En que momento da tua vida empezas a interesarte polo mar e queres estudiar sobre isto? Boa, pois a verdade é que xa sempre hubo barco na casa, non? Desde rapeciño. Antes meu pai e meu tío tiñan un barquiño pequeniño, entón xa salías da escola, xa viñas correndo ao muelle a esperar a que chegaran e xa sempre me gustou, sempre me tirou isto, sabes? Vas criado, né? Vas criado nese ambiente. Despois, ao acabar a EGB, cando vas a típica excursión da Tabo esa, pois ao chegar da excursión, meu pai e meu tío andaban ao cerco no Javiota, nun barquiño que tiñen de 15 metros. Entón facíalle falta un home, e acórdome que cheguei da excursión e díxome miña nai: teu pai e teu tío teñen que coller un home, se queres ir ti, pois paganche a mitad do que vai cobrar un home, pero bueno, ti era o que estabas deseando, como sempre che gustou o mar e tal. E entón empecé así, con 13 anos empecé a andar ao mar así nos brans, sabes? Despois empecé a estudiar bachiller mascou, que fixen no seminario en Santiago, e ao acabar xa fui cando quixen facer náutica logo, e fui cando marchei para a Coruña, para a universidade, a facer a licenciatura en Puente, que fixi, sí, navegación marítima, sí. Aquí están junto ao teu barco, xa máis específico do lugar onde traballas, pero este non foi a tua primeira embarcación, e estuvestes na Mercante durante un bo tempo ao acabar a carreira. Como foi esa experiencia? Se hai algunha anécdota que nos podas contar tamén? Boa, pois ao acabar náutica, pois temos un período de prácticas dun ano a bordo dun buque mercante logo para acabar de formarnos, non? Eu ese ano estuve nun barco da empresa Suar Díaz, cargando coches, facendo unha línea regular entre Alemania, Noruega e Irlanda, sempre polo norte de Europa, logo, no Mar do Norte.
teño estado a 18 grados baixo cero, navegando polos fiordos noruegos, con toda a superficie congelada, o barco escachando hielo, ou ir navegando, a verdad que é unha sensación diferente logo. Bueno, despois de acabar este ano de prácticas, volvín á universidade porque me faltaba un ano para quitar o título de capitán. Presentei logo o de piloto, mas fixen o último ano para ter logo a licenciatura. Despois xa empecé a navegar, hasta que surgiu a idea esta, porque meu pai e máis meu tío tiñan un barco anteriormente, despois eles jubiláronse, despois o meu tío non se daba jubilado, quixo poñer outra vez un barco, e eu tamén, como sempre, me tirou a idea logo de ter o meu propio barco. Foi cando no 2011 pois, compramos o Apóstol, sí. Desde aquela pois aquí sigo traballando. Meu tío despois volviuse a jubilar, e agora xa levo eu 6 anos ou 7 andando eu solo, sí. Entendo entonces que a decisión foi relativamente fácil de tomar, ao ter un pouco xa o barco e tal, pero de todos modos, crees que foi unha boa decisión, é dicir, pódese vivir ben nestes momentos da pesca? Póñeno fácil? A ver, a decisión no seu día foi fácil porque sempre tuve esa ilusión de chegar a ter o meu propio barco e facer vida no meu pueblo, sabes? A decisión que é, naquele momento estabas navegando, puñía 3 meses fora da casa e puñía 2 meses na casa. Casabas un amigo, mellor non estabas, coincidía que a boda do teu amigo e ti navegando, ou chegaban as navidades, non podías estar na casa cos teus familiares, coincidíache navegando. Entonces empezas a valorar esas cousas, e dixo, se podo estar no meu pueblo e facer un modo de vida e estar cos meus a diario, pois iso tamén vale moito, sabes? Entón, iso foi unha das cousas que me axudou moito logo a tomar a decisión. Despois tamén, no momento en que eu comprei o barco, pois non había a problemática das cuotas que hai agora. Eu comprei o barco e podía pescar e darlle un salario digno logo á xente. Agora están complicando moitísimo o tema cas cuotas que nos están impoñendo, e cada vez é máis difícil aguantar do barco, mas ser capaz de darlle un sueldo digno logo á xente, sabes? Claro, ter un beneficio ti e tamén ás persoas que Claro, claro, que o importante que é darlle un sueldo digno á xente, mas intentar aguantar do que temos. Porque un barco destes acarrea moitos gastos tamén ao cabo do mes, entendes? Sí, hai gastos de gasoi, hai que pagar a seguridade social de xente, despois hai un mantenimiento, é un oficio moi competitivo, polo tanto sempre hai que estar invertindo pasta no barco, porque se non compites estás morto. Sí, se quedas atrás, adiós. Claro, co que deixan pescar, pois cada vez é máis complicado aguantar todo eso. Contache un pouco se se pode vivir ben, se esta profesión ten futuro, porque fíjome en que antes sí que os barcos tiñan prácticamente, se non toda a tripulación, casi toda, era de camariñas. E agora vexo que hai moita xente de fora. Por que isto? A que se debe? Que crees que se debe? Pois sí, a ver, é unha profesión na que fai falta moita xente. Un barco como este teñen que andar 10 personas. Antes había máis xente nova, as familias eran máis grandes, claro, eu que sei, a xente antes tiraba máis po mar, agora parece que a xente escapa máis do mar, non sei. Non é un sueldo fijo, sabes, dependes do que pescas, ou mellor nunha semana ganas moito, noutra non ganas nada, noutra ganas pouco. O cómputo global, ao acabar o ano, pois sacas un salario digno tamén, e traballas 4 días a semana e paseas 3. O sea que eu non o vexo mal. Podíase ganar máis, sí, se nos deixaran pescar en condicións, pois poderíamos dar máis sueldo a xente, está claro, ganaríamos todos máis. Non nos deixan, é o que nos está tocando vivir. Non entendo tampouco porque a xente nova non quere ir ao mar. En terra tampouco non son sueldos mellores. Eu vino como unha salida tamén. O que pasa é que hai quen quere o mellor un horario fijo, un sueldo fijo, aquí iso non o tes.
vexo tamén, sabes, este mundo un pouco como bastante de home, non? O que está traballando no barco suele ser homes. Crees que poderían entrar tamén as mulleres a solucionar un pouco esa situación? A ver, o traballo como si a bordo do barco, pois igual é un traballo físico un pouco duro, así non quero dicir que non o poda facer unha muller, pero Sí que... sin embargo é un oficio no que estamos ligados á muller, porque as redes átanas e ármanas mulleres, portos como a Malpica, Portosín, Porto Novo, hai moitísimas atadoras e dependemos delas logo. De feito, eu estaba traballando co barco na Coruña e tuve que vir porque rompín un aparello e agora ten que atalo o meu pai e meu tío máis un atador que hai aquí. Se houbera atadoras, pois serían elas as que me repararían o aparello, sabes? Entonces, a mí o que me gustaría preguntarche é, despois deste resumen así de, bueno, da situación actual, o tema de pois cada vez menos xente de aquí, pero que tal, ou o tema dos cupos, si realmente crees que hai futuro aquí para a juventud, si pode dedicarse á pesca e ter unha boa vida de futuro? Pois Camariñas, a diferencia da maioría dos portos, a xente nova estáse lanzando ao mar igual. Están vindo novas embarcacións para o pueblo, a verdad que se están empeñando moitos cartos para traer barcos e seguir apostando por isto. Deberíamos de ter un pouquiño de apoio máis e logo por parte da Consellería que intentaran conseguir algo máis de cupo para deixarnos traballar e poder darlle logo uns sueldos dignos á xente e non castigarnos tanto con cupos ridículos como estamos tendo ahora, porque peixe no mar hai. De feito, ahora estamos traballando as sardiñas, un barco como este dannos 100 caixas o día, cando está o marcho de sardiñas. Non dixo que me dean xa non vão poñer unha animalada de 500 ou 600 caixas, pero si que era 300 caixas ou 250 ao día, sabes, deberían de darnos logo. É dicir, hai futuro, pero necesitase mellorar certas condicións para que poda ser real. Futuro haino porque peixes no mar hai, o que teñen que deixárnoslos é pescar. E se nos deixan traballar, futuro, eu vexolle futuro isto, se nos deixan traballar. Como non hai futuro, se seguimos cas cuotas que nos están implantando, porque si faise imposible aguantar dos barcos máis da xente, porque a xente hai que darlle un sueldo. Se non és capaz de darlle un sueldo, a xente non pode estar a bordo dos barcos, sabes? Entonces, para toda esa xente nova que se está animando, o que che pediría é que nos enseñaras un pouquiño o barco, e así pois, que puderan ver como se traballa, como é este mundo da pesca. Bueno, pois vamos a empezar polo puente, que é a miña oficina de traballo. Bueno, o primeiro que vexo aquí no puente son unha cantidad de máquinas impresionante. Para que sirve cada unha delas? Bueno, pois aquí solemos ter todo en doble. Estos serían dúas sondas de fondo que van marcándonos a profundidade que vamos collendo, por onde vai navegando o barco, logo a profundidade que temos abaixo. Mais se vai algunha mancha de peixe, pois tamén a dibuxa. Estes serían dous sondares, que son os cos que buscamos o peixe, e vannos dando logo a unha distancia de 250 ou 300 metros, vannos dando as manchas de peixe. E despois estes serían cartas de navegación que nos axudan a situarnos, mas para orientarnos logo por onde andamos, se estamos si vamos a coller zonas de pedra ou de area, si temos que traballar con un aparello ou con outro, porque sempre levamos dous aparellos, un máis grande e outro máis pequeno. Isto sería un sensor de fondo que nos indicaría a profundidade que vai collendo o aparello, porque claro, se largamos, imagínate, 15, 16 brases de fondo tal, eu teño que intentar aguantar o aparello en 14 para que non me toque na pedra e non rompelo, sabes? Sí. Bueno, estes serían dous radares de aire que é para ver os barcos de noite máis a costa, non sabes? Máis que nada utilízanse de noite logo. De feito, nós traballamos sempre de noite. Salimos sobre as 7, 8 da tarde hasta o día seguinte, as 9, 10, 11 da mañá. Bueno, pero o que vexo que tanto aparato isto ten que valer os seus cartos, isto é unha inversión fuerte.
Si, aquí é o que che comentaba antes, que é un oficio no que ou compites ou estás morto, entonces tens que estar invertindo pasta seguido a bordo do barco, sabes? Cada vez hai máis tecnología e obligache logo o oficio a ir evolucionando. Tens que meterte o día, senón non compites. A ver, sobre todo digo por, como nos dixías antes, que está vendo moito rapaz que sí que se está involucrando, que sí que está tal. Canto lle supoña a un rapaz entrar ahora en estes momentos no negocio? É dicir, a tua maquinaria aquí, canto coste ten? Un barco destes ahora andache 600.000 euros de aí para arriba. Claro, despois ainda habería que equipalo, sabes? É un barco que leva moita hidráulica, grúas, maquinillas, aladores, despois facer un aparello novo vale unha pasta tamén. A verdad que son inversións potentes. Estamos falando de 600.000 euros o barco, canto podría chegar, digamos, o tope final? É dicir, ao final un barco de cerco está por riba de 1 millón de euros. Bueno, a donde estamos entrando ahora, logo, entonces? Bueno, isto sería o comedor. Aquí isto durante a semana a nosa casa. Aquí temos unha pequena cociña onde se fai a comida logo. Aquí comemos todos, sí, temos unha pequena tele tamén para facer un pouco máis ameno a estancia, porque nós durante toda a semana estamos fora da casa. A nosa casa durante a semana é esta logo. Abaixo é onde dormen os mariñeiros, eu xa durmo arriba no puente, teño un camarote ali atrás de onde iban os equipos todos logo de pesca, que hai unha pequena ducha, iso que che dixo, isto durante a semana é a nosa casa. Si, é unha casa, polo que vexo, está totalmente... Claro, isto entonces sería a vosa casa, como dis ti. Tamén o que quero saber é un pouco como é a convivencia aquí, nun espacio tan pequeno, e tamén esa xente que estábamos falando antes, que son de fora e tal, como de integrados están con vos? Pois isto ao final é como un equipo, sabes? Tens que intentar crear un bo ambiente, para que o barco funcione ten que haber un bo ambiente, cada un ten que saber a súa función e facela o mellor posible. Desde eu que estou arriba son o que teño que intentar buscar os peixes, a eles que son os que teñen que intentar axudarme a collelos, sabes? Cada un ten a súa posición, se falla un, vamos todos a tomar por saco. Temos que funcionar todos como un equipo. A convivencia, pois mira, temos un senegalés máis un marroquí no medio da tripulación, entón pois temos que adaptarnos un pouco a eles e eles tamén un pouco a nós, sabes? Faz comidas logo que podamos comer todos, claro, eles non comen porco, entón pois procuras traer carne de ternera, e despois é unha convivencia como nunha casa. Claro, tens que intentar crear un ambiente o mellor posible, sabes? O que vexo que aquí tamén tedes unha nevera, é dicir, vos, cando estades fora, ides comprar o súper como se fora unha casa, cociñades aquí, supoño que teredes un cociñero ou alguén que se encarga máis de tal, ao final é unha casa. Sí, ao final é como unha pequena familia tamén, en certo modo, un equipo. Efectivamente, durante a semana é a familia, somos como unha familia. Vale, entón agora vamos á parte de atrás, que é onde facedes o peixe, é onde tedes guardados os aparellos, e enseñas un poquinho como vai eso, pareseche? Moi ben, vamos e miramos. Bueno, aquí sería onde poñemos as caixas de peixe. Collímolas cando xa temos o aparello cerrado, apertamos o peixe todo logo aí nunha bolsa, e despois vamos quitando con uns alabardos, que é como se fora unha cuchara, vamos collendo o peixe e vamos poñendo aquí nas caixas. E aí vai todo unha nevera cargada con hielo para ir tirando o hielo ao peixe para que sale fresquiño. E nada, cando xa acabamos, avante forza para terra, para vente, listo. Claro, despois isto é o que sacades para levar para longe, supoño. Sí. Bueno, como ves, levamos dúas grúas, unha é para envasar os peixes, esta de popa na que se colga aquel alador triples, que é o que nos axuda a poñer a rede a bordo do barco.
Bueno, pois, como ves, estas son as redes, como che dicía, que levamos dous aparellos. Este é un aparello grande, aquele é un pouco máis pequeno. Sí. Vírense con ese alador triple que vai colgado desta grúa de pop. A grande. Sí, despois aquela sería simplemente para axudarnos a poñer o peixe a bordo, máis para descargar nada máis. Bueno, estamos aquí na lonja vella de Camariñas, agora xa non funciona como funcionaba antes, pero que era onde se traía o peixe, porque vos, é dicir, ti, a hora de acabar de traballar no mar, non acabastes de traballar realmente, sigues facendo cousas. Claro, chegar a terra, hai que traer a muestra do peixe, subastalo, descargalo, despois limpar o barco, poñer caixas, facer hielo e volver a marchar. Sí, é todo un ciclo, digamos. Sí, son os pasos que hai que seguir a diario. Pois nada, nós antes de atracar xa teño que ter coberto o diario electrónico para que sepan logo as capturas que traemos, non? O que me dixías ti de que continúa habendo choio en terra, sí, pois hai que subastar o peixe, vendelo, descargalo, facer o pesaje do peixe que se trae, despois volver a cubrir o diario do peso realmente que se descargou, e despois eso, facer hielo caixas e volver a salir. Agora tamén, claro, porque estás me falando ti do pesaje, do diario, de todo eso, agora está habendo moita polémica co tema deste diario, tamén as cámaras, como funciona eso realmente? Bueno, pois o que me comentas das cámaras, Víctor, é a verdad que hai noticias de que sí, de que queren implantalas. Realmente a miña opinión é que iso é vergonzoso, porque facer un gran hermano a bordo dun barco. Eu non creo que aos que nos están exigindo eso de ter cámaras a bordo dos barcos lles gustaría ter cámaras a eles dentro da súa oficina para que os graven a ver o que fan en todo momento, non? Non é que teñamos nada que ocultar, ni nada menos, pero que non ven ao caso eso de facer dun barco unha casa de gran hermano. Claro, porque esta sensación de que como que vos están criminalizando, é dicir, estamos tratando un pouco desa maneira. Están chiquitando unha intimidade que non... de que en todo momento sepan o que faz en todo momento, a ver se me entendes. No, a ver, estuvamos antes dentro, era que dixistía, era como unha casa, unha familia, ao final é poñer aí unha cámara vendo o que vesedes. Claro. Dá a sensación como que hai como unha premisa de que estades facendo algo mal, ou que se está facendo algo dun xeito que non se debería facer, por eso necesitan poñer as cámaras. É que ao final fanche sentir como se foses un delincuente, como se realmente estuveras facendo algo malo. Nós dedicámonos a pescar e a ganar a nosa vida, nada máis. Claro, además que a min unha pregunta así como mellor é un pouco tonta, pero quen pagaría esas cámaras? Porque ao final hai que instalalas, hai que comprarse todo. Eso pagámoslo nós como sempre, eles exigen e ti tes que adaptarte. Entonces, ti que crees que esta lei e todo este asunto vai acabar a bo puerto ou ao final van a rendirse, como pasou con outras anteriormente que... Eu realmente non lle vexo moita lógica a que apliquen eso. Eu creo que... O sea que eu penso que non debería de ir avante. Eso é a miña opinión, ora, quen manden son eles, e non nos queda máis que adaptarnos ás normativas que nos implantan. Bueno, estamos aquí no último dos sitios aos que che traemos hoxe, estamos aquí no Monte Faro, na capilla de Vixo do Monte. Que significa este lugar para unha persona de mar como ti? Pois mira, cada vez que entramos ou cada vez que salimos para o mar,
na boca da ría pois temos a capilla da nosa Virxiña do Monte. Pois cando ves, sobre todo cando estás traballando fora do pueblo volves despois de 15 días ou dun mes, sabes que estás traballando fora, chegas e estás enfocando a bocana da túa ría, ves a Virxen logo do Monte, que da cal son devoto, igual que a Virxen do Carme, como a maioría dos mariñeiros logo. Porque hai quen cree e quen non cree, pero sempre que hai un problema, sempre recurrimos Sí. Ao final todo o mundo cree. Hai quen o quer reconocer e quen non, pero ao final todo o mundo invoca a Virxen cando ten problemas. Falastes aí da Virxe do Carme, pero... Sí, xa nombrei tamén, claro. Sí, claro. Estamos aí que é un puesto de mar e tal, pero por unha cousa xa que sea máis física, sabes? Porque ao que distí, algúns creen, outros non, pero sempre pode estar, pero que son as festas do Carme, non? Que é algo máis que se pode ver, que se pode palpar. Que significan para ti esas festas? Pois para un camariñán as festas do Carme teñen un significado moi importante, sobre todo lle das moito valor a eso cando estás fora do pueblo, cando estás navegando como estuve eu, che toca de perder un ano as festas do Carme, daste de cuenta da importancia que realmente teñen, non? Porque todo o mundo que está emigrado, todos os camariñas están emigrados, se te das de cuenta, procuran vir para esas fechas e coller as vacacións e estar aquí no pueblo. Sí, claro. Para un mariñeiro como a min, Víctor, pois ten máis significado porque invocámonos a ela no día a día, sabes? Sale unha maniobra mala no mar e dis miña Virxiña do Carme, axúdame aquí a ver se clareo, tal. Ou cando colles mal tempo, Dios mío, miña Virxiña, axúdame a chegar ben á terra, tal. Pois, chegados a este punto así do programa, solemos facer un par de preguntas así personales ou un poquinho máis así a persona, va. A primeira delas é, que plans de futuro tes ti agora? Como ves o teu futuro inmediato? O meu futuro ahora mismo pois sigue sendo o mismo que desde que me puxen no barco, sabes? Intentar defender o meu barquiño, darlle un sueldo a xente e seguir facendo vida aquí no meu pueblo. É certo que están complicando moitas cousas, ás veces pasan varias ideas pola cabeza, sabes? Ás veces dá gana de dicir, vamos vender todo e largo-me navegar outra vez, tío, que eu non teño por que aguantar isto, porque ás veces sinteste moi perseguido, sabes? Claro. Estás facendo un traballo e ás veces fanche sentirte un delincuente. Claro. E despois ves os teus compañeiros da universidade, todos están ben postos, un na torre de control, outro de capitán dun barco, outro non sei que, e diste, mima, eu que pinto aquí, tío, sabes? E faz faz unha inversión potente en comprar un barco, en dar despois de traballo no teu pueblo, e que, que somos rapaces novos, e que en vez de apoiar en iso, que che estén pisando cos pés, ás veces faiche replantear se realmente estás facendo o correcto, sabes? Claro. Entón, a última pregunta sería, ti que farías para mellorar un pouco a situación? É dicir, para poder solucionar ese problema que tes ti agora, e que non teñas as ideas de marchar ou de tal. A mí gustaríame, o sea, se estuvera na miña man, claro, que se estableceran uns topes diarios que foran e de que despois que houbera moitísima vigilancia en terra, non importa, pero que tiñan que dar uns topes diarios para que fora rentable as empresas, sabes? Que a día de hoxe tal cual plantearon isto non o son, iso sería a solución. Sería darvos un pouquiño máis de margen. Claro, para poder unhas cantidades dignas claro, para que a xente poda levar un bo sueldo para casa e que a empresa se poda subsistir, entendes? Vale. Bueno, entonces só nos queda darche as gracias, Ito, por acompañarnos hoxe, por contestar as nosas preguntas, espero que vaya todo mellor e que poda cumplirse o que diste, que haxan cumpos mellores. Un placer estar aquí contigo, un rato agradable e nada. A ver se melloran as cousas. Ojalá. Eu son Evaristo Antelo López, máis conocido como Ito, licenciado en Marina Civil e patrón armador do buque Aposta. E eu son Camariñas.